Hola amigos, amigas, como estamos? Estamos nunha nova edición do Como que non. Vou buscar onde teño os guións. Aquí tampouco, que non me serven para moito, porque tampouco. Pero hai guións. Sí que hai, mira, pon aquí. Pero se sempre trae os mesmos papeles. No. Guión ou escaleta, porque claro, escaleta non é o mesmo que un guión. A escaleta é unha escaleira pequena. Claro. Sí, bueno, é unha escaleta. Bueno, nin sequera é unha escaleta. Isto é un Escaleta O'Hara era. Mira, Escaleta, sí. Non vou. Sí. Señorita Escaleta. Señorita Escaleta. É un guión, pero vamos. É un guión de que ten Literario. É un guión literario total. Bueno, en principio eu nunha época facía escaletas, pero despois xa non. Eu ganchillo, intentei ganchillo, pero non me saiu ben. Tamén. Isto é o formato que aprendí. Yo macramé. Aprendí de María José Rodríguez. Que bo postre, macrame. María José Rodríguez facía un programa magazines de 3 horas. O guión eran 4 follas. Ela xa ia tirando. Eu aprendín dela e sigo igual. Ademais, o noso dura 1 hora. Este programa remata a 1. Entón, claro, non é o mesmo. Pero sí que temos a todo o equipo. Como estades? Os que estades ao outro lado do fío telefónico, non, do transistor. Das ondas hercianas. Das ondas hercianas, porque hai xente que está detrás das ondas hercianas. Claro. Nestes intres. Por exemplo, non está hercio, non? Están aí escondidos, agochados. Que son os que escoitan pola FM. Agora mesmo que xa estamos en outubro. 6 de outubro hoxe. Mi madriña, 6 de outubro. 6 de outubro, xa estamos en... Vamos, que está... Entre pouco San Martiño. Ia dicir Nadal xa está aí, pero como son de Vigo, levo al dende xullo con Nadal. O sea que tampouco é unha cousa nova. Nadal non, que hoxe o invitado é Cuña. Non, sí, Nadal non veu. Nadal foi divertirse al hormiguero. Pero aquí está connosco Alberto Cuña, amigos. ¡Vamos! Referente. Foi a verdade é que fixemos un aplauso de moita intensidade, pero moita xante, foi un rollo de bravo, pum, e paramos. Claro. Un touch and go. Imos darlle un aplauso como que se gran merece, grupo. claro. Sí. Manuel Raquel. Bravo. Os irmáns Campillo. Touch and go. Eu son máis dos irmáns Cabanillas, dos irmáns Esquerdo. Bueno. Que despois Santi Campillo foi xa de Meclán. Sí, a tocar a E guitarra. Campillo sentaba ten que suxetar a mesa porque senón se vence cando sentaba Raval. Correcto. Bueno, en fin, xa vedes que non son solamente eu, senón que nós temos un equipo de xente que ten pois referencias frescas, non como que non. Hai xente que empeza este programa a buscar en Google. A ver que están a dicir, de que estarán a falar. San Google, que efectivamente. o sabe todo. Temos a Alberto Cuña, hoxe non está con nos nin Fran Rodríguez, nin Alejandro Martínez Pini. Que lle imos facer? Non pasa nada. Pero volverán a estar con nos a vindeira semana, vale? Teremos Museo Mutante dentro de 2 semanas, volverán as seccións de Pini, pero xa sabedes que de Sabes cada se queda vez, moito para rematar a tempada? pois quedan nestes 36 programas. Xa quedou máis. 36, sí, non, ou seja, a ver, aínda tes que aguantar. Vale. Eu Eu quería ir ao baño, pero ata rematar a tempada. 36 programas, podes aguantar 36 programas. Tens que facer como esa fan que foi a ver a Taylor Swift e tal, que levaba pañales destos para aguantar. Sí. Pois moi ben. E non sair do concerto e tal. Claro, Pero para aguantar toda a temporada. Chamamos ainda de... Empezo a estar apurado, pero... O sea, bueno, a ver, 36 programas. Vale, nada. Duran unha Pero hora. pedimos unha partida para pañáis. Claro, bueno, tamén, Eso é producción, hai producción que Claro, consigue de todo. hai que ver quen está de producción hoxe, porque levo pensando un tempo, 8 anos en contratar a alguén, pero un día por outro, ao final digo, ostras, producción, bueno, xa veremos. Durante anos traballei en producción. Sí, pero ti facías outro tipo de producción, claro, facías así máis de Sor Citroën, máis de Estelantis. Facías producción, Se das conta sempre entre estrelas, Estelantis. Sí, en fin, bueno, imos comezar o programa. Eu creo que pasan 5 minutos do comezo, do que ven sendo o preámbulo. Imos a ir ao ámbulo, que despois o postámbulo, que é unha cousa que facemos habitualmente, non como que non. Mentres tanto, poñemos a sintonía. A sintonía do programa, pregúntanos moitísimo, como se titula a sintonía do programa? Bueno, xa o diremos outro día.
Como andamios, como que non estamos no programa 293º do Como que non, é dicir, programa 293. E digo isto porque cada vez achegámonos máis Que nervios, que nervios. o programa 300. Por que dicimos isto todas as semanas? Pois moi sinxelo, tanto se estades escoitándonos agora pola radio galega, pola FM, ou se estades escoitando isto aínda no 2024 en outubro, quero dicir, se seguides máis menos temporalmente o que ven sendo o programa, contemporáneamente digamos, que saibades que podedes vir presenciar ese programa 300 que imos realizar en La Gulet o vindeiro o vindeiro xoves 14 de novembro. Xoves 14 de novembro a partir das 9 da noite será a grabación do programa 300 e que se di pronto 300 programas, 300 programas que levamos. O cero. Efectivamente, aí 300. Os nenos de San Ildefonso que tamén participan desta celebración dos 300 programas que imos cumprir, lembramos. Mellor os nenos de San Ildefonso, pero as pedreas non, a ver se van a pedrear o tema. No, que non nos apedreen, Por eso, que eso. non pase como la Carlos, vida de Carlos, Brian, sí. son certos os rumores, puidera ser que vaya a vir Taylor Swift. Non podo ni confirmo ni desminto. Aí queda. O que sí vai vir é Marcos Pujinger a pintar Ole, un... Marcos, sí, señor. Ese non ven Taylor Swift que veña Alberto Cuña. Claro, Alberto Vale, Cuña, sí. mellor dixo que viña tamén a celebrar. Vale. Pode preparar a imitación de Taylor Swift. De Taylor Swift cantando como o emérito. Boris Izaguirre. Bueno, de todos os xeitos, en serio, que quede claro que a partir de xa podedes escribirnos a comoquenonradio@gmail.com. Se queredes vir de balde, pero sí que tedes que enviar un mail cos nomes dos asistentes para que haxe un momento que digamos que non pode entrar máis xente, porque a rolete entra a xente que entra. Vale, pero bueno, que queremos celebrarlo con todos e con todas as ointes que se queiran achegar ata Vigo, ata esa rúa o Porto número 11, onde imos celebrar o 14 de novembro, xoves, as grabacións do programa 300 do Como que non, con convidados. Imos ter, podo adiantar a banda musical que nos vai acompañar. Sí, podo facer un adianto. Queres que faga un adianto de quen nos acompaña? Por favor. Adianta. Vai a acompañarnos en directo coa formación creo que completa, la banda del cuarto que vai presentar todo isto que leva facendo nos últimos meses, vai estar amenizando o programa 300. E imos ter convidados, imos ter sorpresas. Pensei que era Luis Cobos, a súa orquesta. Luis Cobos. Eu son moito máis guapo que Luis Cobos. Home, por Sí, Dios. home, por favor, Eso vamos. non hai que, vamos, non fai falta Pero decirlo. pelo máis forte tiña o Luis Cobos tamén, Sí. hai que dicirlo. Bueno, non sei. Máis de pelo forte. Igual a E mí se me Mostachaco, pon forte antes de chegar a Mostachaco, a idade. Mostachaco. Claro, mostacho, bueno, aí gañas. Bueno, eu teño aí a- estás. No, iso sí. Donde hai pelo hai alegría. Eso dicen. Temos a repetimos, vimos ter a Marcos Pujinger facéndonos un debuxo especial, Sambrais. Saúde, que está Saúde, esperando saúde. o pobre, é que chega outono e xa Ai, amigo. cóllete o frío Vengo fresco. Como me gusta o outono, non sei todavía por qué, pero gústame moito. Polos tonos o outono. ocres. Claro, pode ser tamén. Bueno, iso, programa 300, como que non radio@gmail.com. Aí escribidesnos se queredes presenciar as grabacións do programa 300. E agora, se vos parece, imos comezar o programa cunha sección que xa é un clásico do Como que non, que nos leva acompañando durante creo que 4 temporadas, e que esta temporada xa estreamos en La Guleta. Hai 3 edicións do Como que non, e que hoxe volve a fronte do programa co seu mestre de ceremonias, que é Dani Lorenzo. Amigos e amigas, prepárense porque aquí comeza unha nova edición do Mundo Paquitov. Dani Lorenzo, moi boas, como estamos? Moi boas, moi ben. Que tal? Bueno, de que nos ves falar hoxe? Moi bonita, por certo, estiven escoitando hoxe mesmo, estiven escoitando o segundo programa do Como que non, que podedes atopar, por certo, en a Galega Audio, que non o lembrei. En canto remate este programa, que remata A unha. pois a partir desa hora está disponible en a Galega Audio este mesmo programa para que poidades escoitar. Estive escoitando o segundo programa que desta temporada,
que creo que se chama Radio Fantasma, Pues, estive escoitando a última sección onde falaches dunha das peores persoas de Hollywood como é Steven Seagal. sí. Que causou moita sensación, por certo, entre o público da Gulet. Había xente que dicía, eu non sabía que Steven Seagal era tan mala persoa. Dicía, Pois home, sí. tampouco engana. Que No, non dicir. no. A ver, tío, ves e dis ti. ¿Qué vería a que ver, LeBron, ¿no? ¿Qué vería que LeBron con ese tío? Pois sí, bueno, en fin, mellor. En fin, sí. Pinta de catequista non ten, eh? No. No. Algo do que facía con Kelly LeBron e tal tamén se dixo. Pero bueno, non imos entrar nisto. De que nos vas falar? Pois hoxe vou vos falar das peores illas da Terra. Bueno, que me estás contando? Hoxe ímonos de viaxe. Imos facer amigos? Non, porque non estou a falar das CIES ou de San Simón, quero dicir. Vale. Estou a falar de sitios onde non hai radio intes. Vale, pues entonces adiante. Claro. Bueno, nunca sabes, porque como agora isto é todo mundial que vamos por internet. Non, créeme. Vale, créeme, moi ben. Créeme. Sí. Non chega a cobertura ali nas illas. Vale. Porque perfecto. Non hai wifi. no primeiro lugar ímonos ao Brasil Brasil, e ímonos a illa de Queimada Grande. Queimada Grande. Pois ten bo nome, eh? Sí. Que onde está iso? Situada na costa de Sao Paulo, que Sao Paulo está no interior, pero é unha forma de falar, porque está na costa que está a 150 km de Sao Paulo. Tamén é coñecida como a Illa Cobra. É o lugar máis perigoso do mundo. É unha illa na que dende 1985 está prohibido desembarcar. Como? Que me estás contando? ¿Cómo? Pois a Illa Cobra, situada no Océano Atlántico, e sobre a area un cartel advirte aos mariñeiros de que está prohibido desembarcar ali. Dice que é o lugar máis perigoso do mundo e na súa superficie vive a Botrops insulari, unha especie de serpe endémica que pode medir ata 70 centímetros de longo, identifícase pola súa cor marrón amarelada e, segundo os cálculos máis conservadores, nesa illa hai unha serpe por metro cuadrado. Este himno de Brasil, que logo preguntamos si nos non vos quedades fora. Estou pensando eu que hai pisos máis pequenos. Sí, Sí, que serve, sí. dende logo, a illa de Queimada Grande mide 500 metros de ancho. 500 metros de ancho. 500 metros de ancho. Vive a serpe, nada máis. Nada máis. É quilómetro e medio de longo. É máis pequeno que o Vaticano. Bueno, pues está ben. É unha illa máis pequena que o Vaticano. A ver, de vacacións non apetece, non? Non. Calcúlase que hai 11.000 anos o nivel do mar subiu, cortou calquera contacto entre illa de Queimada Grande e o continente, e por ese motivo as serpes locais desenvolveron a capacidade de ser 5 veces máis velenosas que as... Son velenosas por aburrimento. Exacto. Non tiñan outra cosa que facer e alguén pode facer crucigramas. Por Ves? exemplo, O bo que morder, porque de non morder Claro, retivero. están aí retendo Retivero. De aí ven a al final. canción esa de Dame Veneno que quero morrer, non? Correcto, sí, Dame foi veneno que de... quero morrer. Como se chama illa? Queimada Grande. Queimada Grande. Bueno. ten nome de romería popular. É a única illa que ten conxuro. Ten un nome alcohólico, directamente. Total. Ten conxuro. Sí. Serpes, venenosas. Se te morde una desas víboras específicas que só existen na illa de Queimada Grande, Estás pensando no chiste que estou pensando. No. Eu creo que sí, que Sí. Se te morde aí, morreches. só tes un 7% de probabilidades Sinto de... moito, Alberto. Eso non é... Sí, sinto moito, no, aí Sinto no. moito, non. É mortal. É mortal. Só tes un 7%. Tanta xente estará pensando neste chiste. Sí. Agora ríndose en contar nada, non dixemos nada. Pero é un humor off topic, fora de campo. Correcto. Sinto, Manuel, quedanche 2 horas. Ben, tamén pode morder no pene, é certo. Eu o que me pregunto é porque vas a ir ti a illa de Queimada Grande. Seguro que te morde aí. Como ven que íamos. Eu o que non sei que fas ti na illa de Queimada Grande co pene fora. Claro. Tamén che digo, Podes pasar a seguinte illa, por favor? vas provocando.
serpe pequena, serpe grande, ras. Xa o dio o refrán, se vas co pene fora sempre hai moita serpe. Claro. Estou intentando reconducir esta situación, No, a Carlos. ver, perdón, é que non sei, hai que dictar a Sanjeo todo o tempo, Qué pena, qué pena. Sí, sí. Puedes continuar. Só tes un 7% de probabilidades de sobrevivir. Porque. Pero mesmo no brazo. Exacto. Sí, vale. Sí, sí. Una picadura o veleno que solta serpente nunha picadura podería matar ata 5 persoas. Mama, claro, derreter. É o que dicía Sanjeo, aí sí que ten razón. Moi ben. Esta é a illa O veleno. de Queimada Grande. O veleno é hemotóxico e neurotóxico. Provoca hemorraxias cerebrais e intestinais, insuficiencia renal e deterioro de órganos e tecidos, parálise muscular, dificultade respiratoria e, finalmente, a morte. Claro, se non te sorte. Que gañas de ir, O veneno como veneno ven, Sí, no, como veleno, como veleno, fenomenal. Claro, as serpes quedaron illadas e tiveron, ademais, que aprender a trepar os árboles. Porque o seu único alimento son as aves migratorias que en algún intre chegan a illa e din pois ten boa pinta esta illa. Tranquila. Conseguen trepar as árbores a ver, moven a cola de tal forma que semellan vermes. E cando as aves van comer os vermes, pasaba como coas serpes de cascabel, ¿no? Que ás Sí. veces son... Te digo que esas aves sí que teñen ovos. Sí. Para chegar a illa. Ou non saben ler. e a medida Efectivamente. ¿Qué pasa? No liche que esto no se puede... Non se pode desembarcar aquí. Bueno, din as malas linguas que está moi mal sinalizada, A illa de Queimada Grande, moi mal sinalizada. Vai pouca xente a sinalizar, venga, a ver como están as sinais. a medida que acabaron as aves autóctonas, tiveron que aprender a alimentarse de aves máis grandes en proceso migratorio. E iso foi o que fixo que o veleno fose cada vez máis potente. Claro, porque había que matar a animais máis grandes, claro. Albatros. Ninguén realmente atrévese a entrar na illa de Queimada Grande, só furtivos, Polo que sexa, non? só furtivos Por lo que sexa, sí, que da tampouco... zona que se aventuran na densidade da selva para obter os exemplares concretos, polos que os compradores en Brasil chegan a pagar $30.000 por cada unha desas serpes. Sí, señor. É ben sabido que os pescadores locais espallan lendas que asustan tanto os veciños como os estranxeiros, como se fixeran falta lendas. Tamén digo eu. O máis famoso conta a historia de toda unha familia que perdeu a vida ao desembarcar na illa. Vaya. Outros que non sabían ler. Home, o das aves mercocho, pero xa este Dan yo señor... titulín e non sabe ler. Eran turistas alemáns que non era... That's good. Outra das lendas di que foron piratas de altamaros que encheron o lugar de serpes para protexer un tesouro que esconderon na illa. Pero estos son lendas, evidentemente. Esa mellor de todas, esa é a máis bonita. Por Tamén, último, que cabrón, a ¿no? illa nunca chegou ter, polo que sexa, unha población humana estable. Polo que sexa, Sí, por lo que sexa, sí. Polo que sexa, pero permanece deshabitada dende 1920. Os últimos poboadores, e hoxe na nosa sección Traballos de merda. os últimos poboadores foron os operadores do faro. Te imagina que sacas unha oposición? Do Faro de Vigo? No, dale, creo que foron. Eses están en Chapela que nin tan mal. Vale. Pero os operadores do faro os últimos estiveron ali en 1920. Saca oposición. Fareiro. Fareiro, ¿dónde? A Queimada Grande. ¡Ostras! Ahora. Veña. O faro náutico que funciona agora é automático e Polo que sexa tamén. o mantemento é dun día ao ano e entra a Armada Brasileira para cambiar a bombilla, sabes? O sea, de entrar, entramos con todo, macho. Ai, que bo. Claro. Entón, esta historia de Queimada Grande, pero temos outra illa que eu non sei se é peor. Aínda peor. Que eu non sei se é peor. Esta seguro que a coñecedes. Cal? E non estou a falar de El Hierro, por exemplo. Non. Estou a falar de Sentinel do Norte.
Sí, Sentinel do Norte. A que non podes entrar porque hai unha tribu que Exacto. vive ali apartado do mundo. Imaginade un lugar onde os seus habitantes non sabían o que era o lume ata hai apenas uns anos. Tampouco sabían cultivar a terra. Eran como xa a xeración Z, pero Porque queremos, ali. Sentinel, queremos ampliar o público do pero programa. sen streaming. Claro, vale. Cazan e pescan con rudimentarias lanzas e arpóns, andan espidos, viven completamente illados e falan unha lengua inintelixible para o resto do mundo. Qué fuerte, pero eso es supervivientes. Sí, Jorge Javier. Qué fuerte. É verdade. Eses habitantes Polo idioma sí. Por el idioma y por todo. Es la descripción del programa, Dani. Eses habitantes que non se sabe se son 15, Por onde 100, entrou Jorge Javier? se son 15, 100, 500, porque evidentemente non hai censos oficiais, son sumamente hostís. Porque os que quixeron facelos, polo Sí. que sexa, no... Tampoco. Non remataron a conta. Houbo un traballador do censo que tivo o peor día, que foi o que foi a entrevistar a Aníbal Lecter. Cada intento de achegarse ás illas nas últimas décadas rematou con curiosos, misioneiros, cazadores furtivos e náufragos mortos ou case mortos. A existencia da illa é coñecida dende finales do século XIX, cando o arquipélago indio de Andamán e Nicobar, ao que pertenece Sentinel del Norte, era unha colonia penal británica. Es otra cousa de pena tamén. Sí, xa, ves? É que estamos moi Estamos- monotemáticos. Estamos monotemáticos. Caco a Jeremia Onfray Eu non dixen viaxou nada, ali en 1867 en búsqueda de condenados fuxidos. Vimos na praia uns 10 homes espidos de pelo longo e con arcos e frechas pescando. Non paraban de repetir a volta de Onfray que eses homes eran moi feroces e chegaron a virar o barco antes de tocar terra. Polo que sexa. Polo que sexa. Por lo que sexa, por lo que miraron. Polo que sexa. 3 anos despois, Maurice Vidal Portman, oficial británico encargado de documentar as distintas tribus do arquipélago, desembarcou en Sentinel en busca de indígenas. Descubriu que a illa estaba composta principalmente de pedra caliza e coral. Portman entrou en contacto con varios membros da tribu e volveu para contalo. Ah, pero falou con eles entón este. Sí. Díxolles literalmente que lles parecía facer unha plantación de cocos na illa. Eles, polo que sexa, non entenderon moi ben. Moi ben o que dicía. Que pasou? Que o bo de Maurice Vidal Portman, que debía ser moi amable porque conseguiu voltar, introduciu na illa xermes e virus que diezmaron a población e convenceron os sentileses de que é curioso que se chamen sentileses. Sentileses, sí. Home sentil. Sí, de que os de fora non lles podían traer nada bo. Polo que sexa. En 1991, un grupo de antropólogos indios estableceu o último contacto pacífico cos sentineleses. Que ano dixeches? 1991. 1900, bueno, aí non moito. Vale. Pero bueno, hai moitas imaxes e vídeos en YouTube da illa. Pero tomados con zoom, tomados o mellor. con zoom ou O con mellor. drones Por lo e que tal. sexa, por lo que Sí. sexa. E non soy de gustarlle que lles graven tampouco. Non. Son como Ana Obregón nos 90. Leváronlles cocos de agasallo. Tiñan unha teima cos cocos na illa. Que viene el coco. E dixeron, pois era por iso, claro. Pero ofreceronlles os cocos dende a auga. Non chegaron a pisar terra. Te va. Ahí vai o coco. Ahora. Como estrategia non sei se vou E aí- tirarlles Cocos, cocos. sí. Sí, sobre todo tendo en conta que non sabemos a puntería que tiña o señor que tiraba os cocos, porque a mellor non. Aí comenzou o fútbol americano, non? Correcto. Sí. No, vamos. Sí. Nesta breve expedición, os antropólogos observaron que as lanzas dos sentineleses tiñan puntas metálicas. Estiveron dándolle voltas a como conseguiron as puntas metálicas. É posible que as obtiveran do naufraxio de Primrose, un buque de carga que encallara en 1981 e que os sentineleses desguazaran o buque para obter o metal das lanzas. Bueno, claro, tiñan tempo. Sí, O non ir ninguén. sí. Claro, diste, pois dame tempo. Esa fecha está marcada porque na que consideran que os sentineleses pasaron de edade de pedra a edade de ferro. Mamá.
Literalmente, 1991. 1991. Bueno, a ver, cada un ten os seus tempos. Xa le vamos dicindo 3 programas. Sí. En 2005 as autoridades indias prohibiron calquer tipo de achegamento á illa nun radio de 5 kilómetros. Pero, como non hai maior tentación co que está prohibido e aínda hai temerarios que intentan achegarse a esa illa de apenas 60 kilómetros cuadrados, que ademais é de moi fácil acceso, xa que ten praias para desembarcar e non está demasiado illada no medio do Océano Índico. Está situada a menos de 40 kilómetros da illa de Andamán do Sur e a menos de 60 de South Sentinel. Pois hubo un home indíxena de North Sentinel que, ao ver un helicóptero, por exemplo, preto da costa, decidiu coller a arma máis desenvolvida coñecida e abrir fogo lanzando lanzas, literalmente, contra o helicóptero que sobrevolaba a illa. Pregunta é, deronlle? Non, as frechas do arco non chegaron ao páxaro metálico. Páxaro metálico, viches? Póñome un poético. Un paxaro metálico, sí. O cabalo de ferro, o paxaro metálico. Poste sentinelés. Sentinelés. Sí. Porque o helicóptero estaba buscando como lle sentar o tsunami de 2004 aos sentineleses. Non o sabemos. Sentoulles mal, porque se os reciben así, sentoulles mal, macho. Claro. Sentoulles peor o do helicóptero que o No, do tsunami. tsunami, sí. Aí ya por último. ¡No me grabe! ¡Asqueroso! No me vas a grabar más, que dicía... ¡Diente! ¿Qué es lo que le jode? A ella recibiu un impulso mediático en 2018 cando un misionero estadounidense desembarcou para converter o que el cría que era o último bastión de Satanás Vaya. ao cristianismo. Conseguiu entrar, pero nunca Xa. máis se soubo. Como do pobre de Pérez, que dicía meu pai. Exacto. A ver, eu tamén teño recibido a predicadores na casa de moi malas maneras. Pero deixáchelos a ir, ¿no? Sí, dende vale, logo. Vale. Dende logo, Quedo dende máis logo. tranquilo. Caso extraño, bizarro, Ese domingo caso raro. hubo romería en Efectivamente, Sentinel, ¿no? Outros dous pescadores indios Un caso morreron en para- Sentinel en 2006. En outras palabras, actualmente ninguén é responsable xurídicamente da xente que morre en Sentinel. O sea, fixeron un Poncio Pilatos, non? Isto, lavándose as mans todo o mundo Total. xa... Moi E ben. tan só a 32 kilómetros están as Illas Andamán, que é un arquipélago onde os turistas gozan de actividades como snorkel, bungalows de luxo, piscinas privadas. A 32 kilómetros está a Idade de Ferro. Que bárbaro. Directamente. A pregunta é, onde iríades antes a pasar unha noite? Pois... A Queimada Grande ou a Sentinel do Norte? Eu case mellor vou a Ons. Polo que sexa. Eu non iría ni sequera á illa que ten o resort ese cerca, porque xa empezaron a fabricar puntas de Claro. metal. Cando aprendan a facer barcas, Cuidado, eu tamén daba unha volta, Oye, ti sabes unha cousa que hai, agora que falas de illas e tal, que en Islandia ata 2015 ti podías matar vascos. Perdón? Podías matar vascos. Vascos Había unha de- lei Vascos falamos de xente de Euskadi? xente do País Vasco, sí. Sí? Esto ata 2015 que revisaron unha lei que había porque no século XVII parece ser que uns balleneros vascos, dices, como chegaron a Islandia? Coño. Porque son vascos. Son vascos. a remo. E chegaron alá e como non tiñan de comer, pois tiñan moito e facían, pois eso, robaban de aquí, quitaban de alá, facían non sei cuánto e fixeron as de, vamos, fixeron de todo. E estaba permitido que os islandeses cando veran un vasco, pum, cargarlo. Esa lei estivo en vigor ata creo que o 2015, que deron Por despiste, non? Por Dixeron, despiste. Claro, en fin, bueno, Pois, pois, imagínate tamén. tía, Sendo vasco irías a Islandia, non? No digas nada. Un aplauso para Dani Lorenzo, por favor. Ai, en fin, bueno, falando de illas, as peores illas da historia nesta Sí, señor. nova edición do Mundo Paquitov. Temos con estes días, como ben sabedes, o grandísimo Alberto Cuña e tamén temos un colaborador que é Pepe Capelán, que dende hai ao comezo desta temporada, hai 5 programas, pois ten unha nova sección que é o CCCP. Unha sección na que Capelán pregúntalle cousas que lle interesa aos convidados e as convidadas que van pasando polo Como Quirón. Alberto, é o momento de que nos enfrontemos de novo a unha nova pregunta de do Pepe Capelán, que Mr. Capelán. a verdade é que teño que dicir isto é completamente real. Non sei calé, porque non a vin. Entón non sei de Bueno. que nos mandou Pepe Capelán.
Imos escoitalo. Imos escoitalo, A ver que pregunta neste CCCP. Ola, que tal, amigos e amigas do Como que non? Son Pepe Capelán e aquí estou coa miña sección. Xa sabedes, a sección que tanto tempo me levou pensar. Bueno, é unha sección onde pregunto, vale? CCCP, Consultorio con Capelán Pregunta. E esta pregunta vai para o convidado Alberto Cuña, que, bueno, ademais de convidado, xa é amigo, por suposto. E todos sabemos que é un gran cantante, un gran intérprete que imita moi ben as voces de grandes artistas, pero tamén imita voces de personaxes, ten esa vis cómica. E a miña pregunta é se, Alberto, nunca tiveches a tentación de gastar algunha broma por teléfono facéndote posar por algún dos personaxes que imitas? E se é así, pois, home, contanoslo, a ver como foi. Home, é unha cuestión estupenda para coñecer boa pregunta de Pepe que volve, ou como que non, co CCCP. Sí, señor. CCCP. Iso, sí. Cucurru, paloma. Cucurru, paloma. Sí que o fixeches? Sí. Sí, pero bueno, a ver, tentación, quero decir... Non, conta, veña, xa, que estea prescrita. Bueno, agora, sabes que estou, bueno, tamén facendo un programa nunha radio... Sí, estás en Radio Vigo, aquí en Vigo, Cadena Ser, sí, con Jaco Buceta e tal, e aí sempre facemos algunha, nos chamamos a chamada mamporreira. Algúns fomos víctima daquela... Sí, a City tamén? Sí. De feito, con algúns, bueno, xente que, a ver, coñecemos, pero non esperan que lles fale Boris ou que lles fale Jorge Javier ou que lles fale, vamos, calquera dos personaxes e tal. Unha das míticas foi que, facendo de David Vidal, como estaba o tema de que si non había, que quería ir cun equipo de fútbol a entrenar a certo concello que iban a facer desaparecer o campo de fútbol, e claro, colleu a secretaria E ti facías de David Vidal. Claro, David Vidal. Mire usted, yo quería llevar a los jugadores, de estos jugadores grandes, a entrenar a ese campo tan bonito que tienen ustedes ahí, porque claro, Riazor me queda un poco lejos. Balaídos me queda, y yo que vivo allá, pues... Bueno, colleu a... Sí, agora mesmo ya paso a chamada, que tal? Bueno, claro, entrou xente, por exemplo, dun restaurante que lle daban os medallistas olímpicos afaianos, invitáballes a comer, estas Olimpiadas non, as anteriores, invitáballes e tal, e claro, chamei como se fora Boris, non? Tamén dende a radio, e claro, ai, que está Boris, non sei que, tal, non sei que. Bueno, claro, a radio, a maxia que ten é que non... Bueno, sí. Bueno, aquí estamos... Bueno, non se sabe moi ben, sí, pero sí que tendo a maxia, sí. Pero é a maxia esa de que, non sei, o sea, a verdad... Os que están escoitando isto pola radio, que a radio, o que pasa é que agora os medios Claro. Pero a xente que disfruta da radio gusta lle escoitar a radio, non lle gusta ver a radio. Outra cousa é que nós tamén agora ofrecemos as opcións de ver a radio, de ver como se fai a radio. Pero a maxia real da radio, os amantes da radio, a xente que escoita a radio, por exemplo, pola noite, que a estas horas que nos estamos, aínda que nos somos un programa un pouco distinto, pero sí que a xente que escoita, por exemplo, a estas horas a radio, é xente que les acompaña e nota que hai alguén o seu carón como... É moi importante, ademais, a labor que fai a radio, dende logo, para moita xente que está... que ten problemas e que está en contra sexoa e que tal, e a radio sempre unha compañía fantástica e maravillosa. Nos solamente facemos aquí jijijaja, pero ti non sabes o... Bueno, ti sí que o sabes porque ti traballas na radio tamén. A xente, aos traballadores da noite, xente que vai nos camións, xente que ten que currar, xente que está nos hospitales, a labor que fai a radio é impresionante. E sobre todo cando che din, final... que vengo pasei contigo, pois esta, iso é a mellor recompensa. Ou seja, que para a resposta de Capelán que saibamos que efectivamente... Despois amigos, chama fulanito que... Algúnha que non fose na radio, algúnha que lembres que fose especialmente que che dixesen imita non sei que, a ver se podes chegaches a reservar algo
facendo así unha falcatruada ou un restaurante, un No, pero hotel ou algo. falcatradas, no, bueno, eu, de feito, teño que decir que fixen un cameo en Platos Combinados que para mí foi unha honra brutal, que eu cantei a última temporada a banda sonora de Platos De Combinados. prato, sí. E facía un cameo nun episodio que era clientes moi famosos, non? Entón, eu facía de un tal Alberto que facía imitacións con bueno, bueno, toda a xente fantástica do reparto de Platos Combinados. Ernesto Chao, estaba Morris. E tamén bueno, a de non me sale o nome agora, que Mabel Rivera. No, que estaba empezando, María Castro. María Castro. Compartín aí ese episodio. Entón, a trama era esa, non? Que eu chamaba o bar suizo, entón encargaba para o cuñado, para o Morris, encargaballe de todo, centolas, non sei que, De Coriñas, non? Sí. Un bico, unha aperta para Morris, que por tanto podemos escoitalo agora todas as noites, non, de vez en cando, no programa que ten aquí Rubén Ríos nesta mesma faixa horaria, pero de luns a xoves. Sí, Xeres de Ben, que podedes escoitalo, vale? Se fixen a promo, non me pagan, pero un actor fantástico, maravilloso, como persona gran tipo. Excepcional, un tipo fantástico. Gran tipo. Sí. Pero teño unha pregunta que che ia facer, ademais, xa na última vez que estiveches aquí, acabo de lembralo. Que personaxe botas de menos imitar? Porque claro, o que tengo a xente que imita desas persoas famosas é que moitas van desaparecendo. Sí. E obviamente, pois non digo que en algunha ocasión o mellor poder recorrer a elas, pero sí que entendo que se van deixando. Sí, non, eu cando desaparece unha persoa, cando fallece, sí. non están, non me gusta facelo, xa quero decir, é un pouco de respeto, digamos, penso para eu, ti, que se podía facer, o que tal. A ver, de vez en Hai cando de algún- coña, José Luis López Vázquez faz tal, ou faz... Pero eu boto moito de menos a Duquesa de Alba, que daba moito xogo. Que ben. Lola Flores, eu acordame de Lola Flores, cando comenzaba con estas imitacións era Lola Flores. Eu lembro, falamos Sí. hai 2 semanas ou a semana pasada, non me acordo, Sí. daquel fin de curso que fixeches en Nova Olimpia, e lembro unha imitación que era a imitación de Lola Flores, Sí. que foi pois algo polo ano 92, 93, sería, non sei, por aí. Eu empecei no 90-91 a facer profesionalmente. Pero antes, dende os 12 anos, con un amigo noso xa facía teatro juvenil, nos descansos que facían o grupo de Teatro Arcoíris de Vigo, nos descansos eu xa saía a facer imitacións. Que ben, Sí, que ben. estaba moi de moda aquelo, sí. Pois, Pepe, vamos, quedou respondida de sobra. Imos pasar á última sección do día. Creo que ainda temos tempo, imos ir Perfecto. con tempo para que Pablo Sangiao entre nesa sección do programa na que tamén analizamos a parte máis paranormal, a parte do descoñecido. Asombroso, extraño, bizarro, lo caso raro. Oxe, ademais temos a Iker para facerlle a cobertura a Pablo Sangiao, quero dicir, a cobertura... bueno, Pero que clase de cobertura? No, xa estamos... que non me entendo ben. Entramos no que coñecemos, no como que non, como a Dimensión Sangiao. Estás entrando na Dimensión Sangiao. Pablo Sangiao, moi boas, como estamos? Pois por aquí. A min gustame moitísimo esta convención que temos na radio, que levamos todo o programa xuntos, pero cando chega a sección hola Pablo Sangiao, como se non estivese. Levamos falando todo o tempo, é unha reflexión que fago radiofónica para min. E agora continúo coa sección. Como estás, Pablo Sangiao? Estaba recordando con Dani que hai unha illa que é a Illa das Bonecas, que tamén é de estudio, que eso xa meteremos en Dimensión Sangiao. A Illa das Bonecas. A Illa das Bonecas. E iso de que vai? Así... Pois é unha illa que ten moitas bonecas colgadas, din que as bonecas falan, que teñen espíritus dentro Ai, pois trae iso un día. Un día traemos a Illa das Bonecas. Me parece interesantísimo. Pero hoxe imos falar de casualidades. Vaya.
Bueno, porque existen as casualidades. Imos falar. Iker, existen as casualidades? Asombroso. Causalidades, serendipia. Pero, vamos a saberlo. Pero Por que non decirlo, amigo? incluso eles van a falar das súas casualidades porque probablemente isto é unha cousa que tío falamos moito, ou non sei se moito, pero xa temos falado unhas veces que é unha palabra que utilizo moito e a ti fai non gracia, pero ao principio chamada a atención que é sincronicidade. Sí, esas cousas que ocorren que, pues, segundo eu entendo, son esas cousas que a todos os que están escoitando a radio e a todas e os que estamos aquí pasáronos moitas veces. Son situacións distintas para cada un, pero son momentos nos que xusto cando ti pensabas que ia pasar unha cousa, acaba acontecendo. A sincronicidade, en realidad, a definición de sincronicidade é dous feitos que se producen nun momento do tempo que non teñen ninguna relación causal e que só xenera unha toma de conciencia na persoa que o vive. É dicir, pero que estou tomando notas que o problema que ten a sincronicidade é que só ten sentido para a persoa que a sufre, non? E isto trouxeno porque, como sabes que teño esta teima de que a miña sección é de mentira, porque fala de cousas de mentiras, bueno, porque o señor encontrei algo que a ciencia non pode explicar. O señor aquel do último programa da temporada dixo que era todo mentira. Dixo que era todo mentira o señor, entón encontramos algo que podemos explicar. O sea, que podemos explicar. Sabes que eu teño esta idea loca na cabeza que o creador do ser humano non fixo moldes infinitos. Vale. Entón, hai caras que se repiten, hai corpos que se repiten e incluso hai historias que se repiten. Entón, hoxe traio 3 causalidades ou casualidades que sucederon na historia de xente normal e coñecida. Vale. Que vai facer que pensar se existe un destino, se existe unha codificación ou non, porque son casualidades, a pesar de ser sincronicidades, son tan claras que pode verse o sentido para todos. Vale, ¿no? Bueno, vale, pois imos escoitar esas historias. O primeiro pasoulle a Anthony Hopkins. Anthony Hopkins coñecemos, non? Anthony Hopkins formou parte do elenco da película La chica de Petrovka. Vale. Que é unha peli de 1974 dirixida por Ellis Miller basada na novela homónima, de George Pfeiffer. Vale. Ben, para identificarse coa parte de interpretar, Anthony Hopkins decidiu comprar a novela que fixera Pfeiffer para ter a novela na que está basada a película para preparala, para preparar a película. Vale, moi ben. Entón, sae por todo Londres a buscar a novela de Pfeiffer, non? O cal estaba descatalogada, non estaba en ningún sitio de Londres e Anthony Hopkins volta á súa casa, pois un pouco decepcionado porque non encontrou o libro, en unha estación de metro encóntrase a novela que estaba buscando olvidada nun banco. Ou seja, que el fora mercala non estaba disponible en ningures e cando xa vai volver a casa apareceu a novela. Aparece a novela. E incluso o escritor e periodista Pfeiffer acudiu por toda a película e hablando con Hopkins afirmou que ni sequera el tiña unha copia. E a última era malo, o libro era malo, non? No, pero isto pasa moito porque todo cada vez que falo con escritores habitualmente non sei que pasa, pero ninguén se queda. Ninguén ten copia. Porque dame un, ao final da tantos que o que tiña para él acaba perdendo. Eu rematei mercando os meus libros para poder ter copias. Non me digas. Home, por favor. Pois fíxate que o escritor da novela dille que a última copia a regalar a un amigo del. Sí. E a perdera. Entón, dentro dunha campana de probabilidades de Gauss de estadística, o que non sei para que sirve, pero a probabilidade de que Hopkins encontre o libro que está buscando descatalogado nun banco fai que pensar. Vale. Pero podemos ir a máis. Jim Lewis e Jim Springer. Dous mellizos separados ao nacer, que levaron vidas paralelas ao extremo. Aunque terminaron en distintos hogares de adopción, as dúas familias decidiron chamalos James. Os dous creceron sen coñecerse, pero aún así os dous terminaron sendo axentes do orde público. As coincidencias non terminaron aí. Sendo adultos, os dous se casaron con mulleres chamadas Linda. Despois chamaron que eran guapas. A un eran lindas. Despois chamaron a un dos seus fillos Alan e o outro chamoulle Allan. Respectivamente se divorciaron e os dous contraxeron matrimonio con dous mulleres chamadas Betty. E para máis Inri, isto é real, de 1940 está recollido. E ambos irmáns tiveron un perro chamado Toy. O sea, un can chamado Toy.
Casaron Todo, dúas veces co mesmo nome de muller, puxeronlle o mesmo nome aos seus fillos e adicábanse ao mesmo. Chegaron a coñecerse estes señores? Non teño dato ese non teño dato se chegaron a coñecerse ou non. Habería que sabelo. Isto sí que é algo que se repite moitas veces, non? Que din que isto escoítase en ocasións. Eu non coñecín, non tiven a sorte de ter colegas que fosen xemelgos ou mellizos, pero din que é un patrón que moitas veces se repite, que o Sí, que pero tan extremo é moi difícil, é moi difícil. Sí, pero bueno, que Que pasa? Estiven vendo artigos vamos a ver, as explicacións científicas chegan ao absurdo, se te pode saber, en plan, bueno, pode pasar isto, pode levar toda a casualidade a non sei que, sí, pero é moi difícil. Pero según a ciencia, cando existe un patrón, existe algo que estudiar. Claro, hai un patrón. Pero isto non é un patrón, non? Porque isto pasou unha vez. E a máis coñecida de todo, que aparte hai un listado de coincidencias, é as vidas de Lincoln e Kennedy. Lincoln e Kennedy. Que, de feito, despois creuse hai un mito, engadiron máis coincidencias das que hai, pero as que sí se saben que son... Hai unhas que foron mentira, pero había unhas que eran igual verdade. hasta colouseme algunha mentira, tamén che digo. Veña, pero a ver. Vale. Os dous foron os presidentes dos Estados Unidos, non? Vale, está aí Lincoln e Kennedy. Ben, aí vamos. Lincoln foi elexido por primeira vez para o Congreso estadounidense en 1846. Vale. John Kennedy foi elexido por primeira vez para o Congreso estadounidense en 1946. Vale, xa hai unha, aí Lincoln importante. foi elexido presidente en 1860. Kennedy 100 anos despois, en 1960. Home, xa estamos cantaron liña. Tanto mérito da esposa de Lincoln como Jacqueline Lee Kennedy Onassis, a esposa de Kennedy, perderon un fillo mentras os seus maridos ocupaban a Casa Branca. Tan grande a Casa Blanca. Sí, moito, sí, porque moito. non saben onde está todavía anda xente buscando todavía os fillos de Lincoln. Ala, todos son alas, ala. Tanto os atentados de Lincoln como de Kennedy tiveron lugar un vernes. Ambos presidentes recibiron disparos na cabeza. A secretaria, esta sí que se dúbida, A secretaria de Lincoln se chamaba Kennedy. Aínda que... Non, o da cabeza non se sabe, porque según a teoría de esa Warren, solo entrou unha bala por aquí, saiu por ali. Vamos a quedarnos con algo máis normal. Vale. A secretaria de Lincoln se chamaba Kennedy, a secretaria de Kennedy se chamaba Lincoln. A secretaria de Lincoln chamábase Kennedy. Apelidábase. Vale. Apelidábase. Ambos sucesores de Lincoln, tanto de Lincoln como Kennedy, chamáronse Johnson. Sí, un foi Lyndon Johnson e o peor é que Andrew Johnson, que é o sucesor de Lincoln, naceu en 1808. E Lyndon Johnson, que é o sucesor de Kennedy, naceu en 1908. Joder. Home, a verdade, está dando un pouco de... Ambos asesinos tiñan 3 nomes. O primeiro, John Wilkes Booth, e o segundo, Lee Harvey Oswald. Booth, o asesino de Lincoln, naceu en 1839. 1800... E Oswald, 1839. 1839. Ben, e Oswald, en 1939. 1900, moi ben. E ambos morreron antes de ser xulgados. Asasinados, un asesinado por non me acordo como era o nome, e os outros por as forzas de orden cando pillaron. Aquí a xente que di que isto non existe, que isto non existe. Sí, señor. Jack Ruby. A xente que isto non existe di que bueno, que é normal porque os seus mandatos duran 4 anos, é normal 100 anos, non sei que, pero píllase con pinzas. A ver, pero agora moita coincidencia. Agora vamos a levarlo a vida de todos. Veña, bueno, non sei se temos moito tempo, quedan 3 minutos. Seguro que todos encontramos, nunca vos pasou entrar, eu que sei, nun súper, ir pola calle ou que soe o teléfono, e pensar nunha persoa e que de repente bum apareza. Sí. Pensad a probabilidade que ten iso de suceder. Sí. Non, é máis, a mí tenme pasado pensar nun evento que realmente non tiña que acontecer, é dicir, que non era algo que agardable. Nin agardable ou que o mellor pasara hai moitísimo tempo e zasca. Esa tarde pois mira, pasar algo moi semellante. Eu acabo cunha da miña familia que miñas irmáns, eu teño 2 irmás, xusto unha saíu de vacacións e unha semana despois que a outra, que era cando voltaba. Nunha ponte de Extremadura onde só cabía un coche, un coche esperou no outro lado. Cando iba cruzando o meu cuñado a miña irmá no seu coche, dixo, joder, ese coche é igual que o de María. Encontráronse
en mitad dunha ponte en Extremadura. A min pasou unha cousa que non sei se ten que ver con isto, pero outro día falaremos. Pero o día que faleceu o meu avó, nunca me esquecerei, xa o teño contado con que eu era pequeno, tiña 11 anos. E que preguntoume, mañá ves? Era un venres pola tarde, dixenlle, pois non sei, porque os sábados non ia. Pois o mellor, sí. Vale. Por? Non, vale. E cando cheguei á miña casa, que a distancia eran no barrio de Casablanca, de Vázquez de Varela, o cruce de Choróns, para que sexan de Vigo, ou sea, nada. 10 minutos, a miña irmá estaba falando por teléfono porque o meu avó acababa de falecer. Algún día falaremos tamén diso porque aparte esta de primeira man coñezo moitas historias de xente que nin sequera creen en enerxías, en espíritus, en nada parecido e que si tiveron coa morte de algún familiar esceas que foron moi significativas, como eu tiño un colega que xusto no momento que morría a súa nai, o veciño o día seguinte queixóuselle que hubo un alboroto da leche na súa casa e cando chegaron a casa estaba todo o baño como todo volcado. E xusto na hora que faleceu a nai. Bueno, disto falaremos, porque isto xa, a min isto... Aquí estamos entrando xa... Bueno, é a dimensión Sanjeao, claro. Temos que... Pero a xente que pense canto vivimos fora da probabilidade. Iso é verdade, A min o de Lincoln e Kennedy, cuidado, que me parece algo sí, moi pero partindo da base de que matou Lee Harvey Oswald a Kennedy, ¿no? Partimos de esa. Sí, partindo de esa base. O sea que... En fin, temos que marchar porque prácticamente xa vai ser a unha. Oye, como sona isto a bocina antigua de coche? Sí, mama. Hai que dar as grazas ao grandísimo Alberto Cuña que nos leva acompañando. Grazas a vos as últimas 3 semanas. Grazas, Alberto. Ella matoma, moi atento ás redes sociais de Alberto, de ella matoma porque ademais estamos de moitos a puntiños, sí. Dos proxectos que teñen un mes sobre todo un final de ano moi movido. Sí, moi interesante. Moitas xiras por moitos lugares de Galicia, moi atentos porque aí tenedes as datas nas vindeiras semanas, nos vindeiros días. Nós temos que marchamos, grazas Dani Lorenzo, Pablo Sanjeao, un servidor, marchamos con música en directo, xa estivo con nós a pasada semana co seu piano interpretándonos un deses temas de creación propia e hoxe vai facer o mesmo. Ela é a grandísima Elsa Muñiz e hoxe despedímonos con este tema titulado Looking on the Bright Side. Elsa Muñiz.